saltar. ¿A dónde? Un salto muy grande hasta el otro lado. ¡Guau! Que venga a falar convosco é un exalumno deste cole que estivo nos Xogos Olímpicos. Vas ben, a xente que está xorda, pero está ben. Pero a xente xorda non o vai escoitar. Pero hai outra xente que mellor... un aplauso, sí señor, porque hai xente que cega. Hombre, temos un exemplo vivo tamén de Susana, que é triatleta, que estivo tamén que tamén gañou medallas en Tokio, foi a de ouro, non? Sí. Entón ela, polo son, sabe onde, ao ser cega, pois sabe onde está a medalla. Tamén cada medalla de bronce, prata ou ouro ten un son diferente. Isto é unha cosa que solamente se fixo na de Río, porque utilizaron semillas de árboles de ali de Brasil para diferenciar. A medalla ten escrita en braille, que é a linguaxe que para as persoas cegas. Wishing these memories will fade and never do. Turns out people lie. They said just snap your fingers, as if it was really that easy for me to get over you.
Estades preparados para moitas sorpresas? Sí! Pois veña, vamos. You're here anymore. You're out of my heart. 'Cause I might snap. I'm writing a song. Said this is the last one. How many last songs are left? I'm losing count. ¿Qué pasa hoxe? A ver, vamos a empezar por el principio. A biblioteca, estamos na biblioteca, estás seguro? Sí! Non vedes algunhas cousas un pouco raras? Sí! A ver, contádeme. Pelotas! Pelotas, que máis? Unha bici, a ver. Que agora pasaría? Naquel momento practicábanse poucos deportes e eran diferentes aos de hoxe. Fala francés, xa que naceu en París. Pero non si que o entendemos. A ver, que queres dicir? Quero dicirvos que é unha famosa boina verde. Unha desta mascota que, como vedes, só irá acompañada da súa compañeira paralímpica e só imos máis rápidos, pero xuntos chegamos máis longe. ¡Chao, chicos! ¿Os gustó? ¡Chao, chicos! ¡Chao! Chicos, ¿os gustó vuestra inauguración? Sí, pasáchedelo ben.
Snap.